Saudos, ¿cómo están? A Garda Civil está a revisar os vídeos de seguridade de varios comercios do Ensanche na procura de información sobre o que podido suceder con a Xunta Basterra, nena de 12 anos, que foi atopada morta na madrugada donte no veciño concello de Teo. O tempo a investigación sobre o suceso céntrase, segundo fontes das forzas de seguridade, no entorno máis próximo da cativa. Como saben, o corpo da nena foi localizado en torno a 1:30 da mañá nesta pista secundaria de Cacheiras, no concello de Teo. Os pais da cativa, o xornalista Alfonso Basterra e a abogada Charo Porto, denunciaran a súa desaparición en torno ás 10:30 da noite. Os pais, que están separados, viven en Doutor Teixeiro e en General Pardiñas, e son as cámaras desas dúas rúas as que se están analizando para ver se nas grabacións aparece a pequena. Esta tarde, o xuiz encargado do caso, José Antonio Vázquez Taín, acordou entregarlle o cadáver á familia, o que xa lle foi practicada a autopsia, aínda que as súas conclusións non se coñecen si se sabe que a pequena Xunta non sufriu unha agresión sexual e, ao parecer, tampouco presentaba ningún golpe que pudera causarlle a morte. O delegado do Goberno en Galicia asegurou que os investigadores non descartan absolutamente nada, de forma que non se pode aventurar ningunha hipótese sobre o acontecido. Samuel Juárez tamén puxo acento en que o corpo da nena fora depositado á beira dunha pista onde era moi fácil de ver, aparentemente, para que fora localizado pronto. As investigacións centrábanse no entorno máis próximo de Xunta Basterra e a súa nai foi hoxe detida pola súa suposta relación ca morte da menor de 12 anos. Charo Porto foi arrestada pola Garda Civil nada máis rematar o acto de incineración dos restos da cativa. Despois de revisadas as imaxes das cámaras de seguridade das rúas República Argentina e Doutor Teixeiro, comprobouse que nunha das grabacións aparecían Charo Porto e a pequena Xunta Basterra no interior dun coche e a unha hora na que, segundo a versión da nai, a cativa xa desaparecera. Esa e outras incongruencias motivaron o arresto de Charo Porto, nada máis rematar o acto de incineración dos restos da rapaza no tanatorio de Boisaca. Hola, como están? A conmoción pola morte da nena Xunta Basterra medra e máis despois da intensa xornada do que deixan moitas novidades en torno a este caso. A súa imputación producíase xa pola mañá, pero esta tarde dábase un paso máis e Alfonso Basterra foi detido pola Garda Civil pola súa suposta implicación no homicidio da súa filla, ou igual que onte fora arrestada a nai da pequena. O xornalista foi conducido pouco despois das 7 da tarde ata a Comandancia da Benemérita na Coruña. Fontes da investigación explican que a Garda Civil recabou probas que o incriminan durante o rexistro practicado hoxe na vivenda que Charo Porto posúe en Montouto, preto do lugar no que apareceu o cadáver da pequena Xunta. A casa de Montouto é clave na investigación por dúas razóns fundamentais. Nela apareceron unhas cordas semellantes ás localizadas o carón do corpo da nena. En uns contedores do lixo próximos foron achadas unhas toallas manchadas de sangue. Que tal, como están? Benvidos. Terceira xornada do xuízo polo caso Xunta nos xulgados de Fontiñas, nun día que foi clave porque pasou a declarar como acusada Rosario Porto, a nai da pequena falecida. O fiscal precisou de toda a mañá para levar a cabo o seu interrogatorio. Donde vio usted por última vez a su hija viva? En la República Argentina, al lado de casa, en la calle. Xunta se bajó de ese Mercedes color verde modelo viejo en la Rúa República Argentina. Sí. ¿Cómo estaba la niña en ese momento? Bien. Ella decía que estaba mareada y que no se encontraba nada bien y que volviese a casa pronto, pero bueno, Xunta. ¿Usted la veía que estaba bien? Sí, perfectamente, si no, no la hubiese dejado. Así relataba Rosario Porto, a nai de Xunta, a pequena asesinada en 2013, o momento no que viu a nena viva por última vez. A segunda parte do interrogatorio do fiscal estivo centrado en primeiro lugar nos momentos nos que os pais se percataron de que a Xunta non estaba na casa e acudiron á comisaría. Tras ir á policía, un axente acompañou a Rosario Porto á casa de Doutor Teixeiro. El policía empezó por preguntarnos si la niña tenía un novio, si se había enfadado con nosotros, y a mí es que me resultaba todo tan extraño, es decir, Xunta era una niña que no hacía nada sin consultarlo con sus padres antes. Foi ali cando uns gardas civis confirmaban o peor dos desenlaces. Que habían encontrado un cuerpo de una niña que respondía a las características de Xunta.
Yo me fui a mi dormitorio y me senté en la cama. O sea, yo lo vi por el pasillo y, bueno, yo estaba convencida de que no era el cuerpo de mi hija. A partir de ahí, o fiscal centrou as súas preguntas na papeleira na que apareceron a mascarilla, os panos de papel e restos de corda laranxa. Uns momentos do interrogatorio nos que Rosario se desesperou en varias ocasións. Non estaba para fijarme en ninguna papelera. Para que me voy a fijar en unha papelera? Es mi casa, non tiene ningún sentido que me fije en ninguna papelera. Me acaban de decir que mi hija puede ser ese cadáver que ha encontrado. ¿Para qué voy a estar mirando papeleras? Que no sé cómo explicárselo. Yo no sé de qué está esa cuerda. Y esa es una cuerda que se utilizaba en Montouto y que utilizaba mi madre. Yo no tengo idea de haber dejado esa cuerda, pero es muy posible que se desembalase un paquete y se tirase la cuerda o que la niña la hubiese cogido abajo para jugar en alguna cosa porque estaba caída de un árbol. No tengo ninguna explicación para esa cuerda, pero es que... Máis adiante, a nai de Asunta foi preguntada polos medicamentos que había na casa e que tomaban tanto ela como a nena. Quiero preguntar, Rosario, por favor. Sí, perdone. ¿En algún momento le dieron a la niña un comprimido de Aerius machacado? Es posible, sí. La única forma de que Asunta se traga es una pastillera machacada. Y es posible. ¿Usted le dio Orfidal a la niña este día, el sábado 21? No. En mi vida le he dado un Orfidal a mi hija. ¿Se lo dio a Alfonso? No. ¿Alfonso tuvo ocasión de dárselo a la niña mientras compartieron el mediodía en el piso de él? Supongo que tuvo ocasión, porque yo pude haber ido al cuarto de baño, pero Alfonso no le daba medicación Orfidal a su hija. Que tal, como están? Benvidos nesta cuarta xornada do xuízo polo caso Asunta. O protagonista foi Alfonso Basterra. O pai da nena someteuse ás preguntas das partes durante algo máis de 4 horas. A sesión iniciouse ás 10 da mañá, con media hora de retraso e, como correu onte, comezou cas preguntas do fiscal. Jorge Fernández empezou o interrogatorio de xeito moi directo, preguntando a Alfonso Basterra se el lle dera Orfidal a nena. ¿Usted le dio Orfidal a su hija? Por supuesto que no. ¿Sabe algo sobre quién se lo pudo dar? No. Le tengo que preguntar lo mismo respecto de los episodios anteriores. ¿En los episodios anteriores usted le dio Orfidal a su hija? Por supuesto que no. ¿Sabe algo respecto de quién se lo pudo dar? No. O interrogatorio continuou con preguntas sobre cando e como comprara Basterra eses ansiolíticos. Puidemos ver o pai de Asunta cunha actitude relaxada estendéndose nas súas respostas. Basterra insistiu en varias ocasións en que a súa vida estaba centrada na nena e que pasaba con ela todo o tempo que podía. Yo cada vez que podía estar con mi hija, para mí era unha inyección de moral, unha inyección entre comillas. Tras insistir moito en que tanto él como a rapaza sufrían episodios longos de alerxia, Alfonso Basterra comezou a alterarse ante a meticulosidade das preguntas do fiscal. El 27 de setembro, yo llevaba 6 días llorando, sin parar. Ante mi perplejidad, el 25 de setembro, miércoles, la policía me detiene. Me paso 2 días en los calabozos de Lonzos, en un lugar donde no viviría ni una rata. Entenderán que yo no estaba en 27 de septiembre en unas condiciones, ya no voy a decir exigibles, sino ni tan siquiera mínimas para hacer una declaración coherente. Entonces, posiblemente dije eso, claro. Podemos decir Asunta, dejémonos del cadáver, ¿de acuerdo? Se lo agradezco, es un rasgo de humanidad que le pido, nada más que eso. ¿Y usted cuál cree que podría ser? Pues encontrar a mi hija, vamos, ¿cuál que puede ser? ¿Ir mejor a una partida de póker con los policías o qué? No sé si usted tiene familia, tiene hijos o no los tiene. Pero no sabe lo que es perder un hijo. Es algo tan sumamente desgarrador que no se lo deseo ni mi peor enemigo. E tras o interrogatorio do fiscal tocou o turno a acusación popular e as defensas. Foi nesta parte do xuízo na que Basterra afirmou que él non matara a pequena Asunta. Por supuesto que non. ¿Realizou usted algún acto que pudiera valer para que su hija muriera, o sea, que pudiera contribuir a que su hija muriera? ¿Qué va? Por Dios, bajo ningún concepto, vamos. ¿Quería usted? ¿Quería usted tener algún interés en la muerte de su hija? Por supuesto que no. ¿Cómo no tenía yo interés en matar a mi hija? Si era lo que más quería en el mundo.
A sétima xornada do xuizo pola morte de Asunta Basterra tivo como primeira protagonista a coidadora da pequena. Carmen Amarelle dixo que a nena era moi inteligente e obediente e non tiña ningún problema de saúde. Ante os abogados da defensa, a muller recoñeceu que a relación da rapaza cos seus pais sempre foi boa. Quiero preguntarle por Asunta. Como era Asunta? Era unha niña perfecta. Inteligente, obediente, perfecta, non podo dicir máis. Respecto de la salud de la niña, ¿cómo estaba de salud? Perfecto. Asunta era una niña sanísima. Pola súa parte, unha profesora da Escola de Altos Estudos Musicais explicou que a nena un día de xullo chegou a clase sonámbula. Segundo esta muller, Asunta non era quen de tocar e non podía coordinar. Un testemunho que corroborou outra profesora. Outra educadora, esta da Academia Play, foi a que confirmou que a rapaza lle contara que levaba dous días durmindo e que lle deran uns polvos brancos. Que tal? Benvidos. Xa hai sentenza no caso Asunta. A sección sexta da Audiencia Provincial da Coruña condena 18 anos de prisión os pais da menor Rosario Porto e Alfonso Basterra polo asesinato da pequena co agravante de parentesco. 18 anos de prisión para os pais de Asunta. Esta é a sentenza dada a coñecer hoxe pola Audiencia Provincial da Coruña que entende, tal e como ditaminou o xurado popular, que Rosario Porto e Alfonso Basterra son culpables do asasinato da pequena co agravante do parentesco. O ditamen baseouse no exposto no xuizo. Os proxenitores da rapaza urdiron un plan concordado para desfacerse dela. En este punto afonda tamén o xuiz na súa sentenza. Dos 18 anos de condena para cada un deles, haberá que descontar os dous que xa estiveron no cárcere en prisión preventiva.